Bueno, son Lucía Canoura Sánchez, son veciña de Xove e, aínda que levo algúns anos traballando no ámbito da consultoría e da formación, sobre todo en temas de igualdade e desenvolvemento local, pois fai unha temporada, bueno, xa levo anos xestando que este proxecto. A min gustame moito o mundo rural e creo que a través de, bueno, da creación e da posta en marcha dun equipamento hoteleiro, que neste caso vai ser un hostal de 3 estrelas, pois poido contribuir ao seu desenvolvemento, non? Tamén há unha querencia por parte dos veciños e das veciñas a contribuir ao seu mantemento, en xeral, que o rural hoxe en día pois tanto necesita. Gustaríame que das Marías, lugar das Marías, pois sirva para, bueno, de atracción para a xente, pois amante da cultura, que lle guste recuperar pois a historia, neste caso sobre todo das mulleres, non? Creo que as mulleres ainda temos moito que contar e que aquí ata o momento pois tamén fomos bastante invisibilizadas. Entón, cada cuarto levará o nome dunha María galega. Poden ser pois, María Casares, Maruxa Mallo, Maruxa Coralia, cada unha é un referente pois, nun sector artístico ou nun sector reivindicativo, etc. Non? Un pouquiño se vai ser o corazón de Lugar das Marías. O galego é a lingua que estas paredes de pedra escoitaron falar toda a vida, realmente. E tamén é un eixo fundamental deste proxecto, non? Quero dicir, as Marías vai abogar pola recuperación da lingua, pola recuperación da historia da cultura galega. Entón, eu creo que é fundamental hoxe en día pois, seguir vivindo en galego, que os nosos fillos e fillas pois, sigan vivindo en galego. Coñecer o galego permíteche tamén ter máis apego ao mellor polo portugués ou ter máis, incluso máis habilidades non? Mentais para aprender outras linguas. E non é unha cuestión de unha sí ou unha non, é unha cuestión de todas sí. A veces pois, sí que primamos ou pensamos que é o que estamos facendo, de falo o que me falan, é algo positivo para as linguas e non o é. Realmente, o galego está nunha situación pois, de lingua minorizada e tanto a nivel privado como a nivel público pois, hai que promovela. Esforzarse en falar ben a lingua, porque iso de que no, es que yo non lo sé hablar, non tal. O sea, falamos peor o castelán casi que o galego, o que pasa é que estamos autoconvencidas de que é ao revés. Maciñeira, louza, palleira, trave, faiado, bebedoiro, puxigo, contra, solaina. Bueno, as mulleres temos moitas dificultades agora, por exemplo, de conciliar. En parte, eu creo que este proxecto a min me vai axudar tamén un pouquiño nesa coordinación familiar, porque me vai permitir estar máis pegada ao territorio, algo que a min tamén ao mesmo tempo me enche de ledicia.